gallega exclusiva. Ajá. Vámonos a intentar en galego o algo parecido, vamos. A ver que sae, a pillarda. Como se xoga con xeito e sin bola. Boas tardes, desde aquí Ribadeo, estamos aquí jugando nos pisos, aquí entre amigos. Foi a final hoy dos playos de la Liga Nacional da Viñata. Estamos aquí con un gran campeón. A ver, ¿qué dices? Bueno, eu teño que agradecer a Taberna de Lola porque antes de salir deu unha ración de torresmos bestiales e iso foi o que me deu un ánimo, unha forza e foi a maneira de respetar. Eso estou moito de acordo con él porque eu tamén probei ali outro día con chorizos e eso. É que, para daño que la bullo primeiro é que se non bondo yo. Hombre, claro, indiscutiblemente. Vir ben comido, ben mantido, e despois, bueno, vamos. Eu non tuve un gran golpe, eu non tuve paciente. En que fixo no mellor que ao contrario. Temos aquí o golpe, que viña duro porque non lle damos moita idea de comer, está na crianza, pero xa me dará. A ver, que dices tú, Salvador? De que che bloqueaste este golpe? Como foi a liga? Porque tú tomaste de árbitro ali na banda, mirando todo como iba, porque tú tamén és un gran jugador, pero que opinas tú dos planteados do golpe? Moi ben todo. Moi ben todo aí, bueno, que vou dicir que hai días que sale ben, pero hai outros días que sale mal. Que non vai a pensar que todos, cando les sale unha vez ben, que pensa que se é bon. Non. Non, porque eso hoy é moi bon, de mañá é malo. Que todos non salen igual. Estou conforme contigo. Home, E vou te dicir unha cosa, iso ten moita razón porque a veces algún non sentía nin as pernas. unha razón que conversa, total. Bueno, desde aquí celebramos a conexión a nosos resultados. Jugou Juan Pinto. Fai-me ilusión falar en Chiquimorroeste. Quero felicitar primeiro aos villardeiros porque ganaron ya un gran equipo, o Armoría. Segundo, felicitar a Taberna de Lola, gran patrocinadora, e deu un plato de torresmos antes de vir. Se comenta que teñen propiedades superiores a Viagra. Vade probalos. E terceiro, o trofeo é precioso, pero o máis bonito é que os organizadores queden contentos dos xogadores e que non haxe problemas, que o pasemos ben todos e po ano volvémonos a ver.